Ao final, este goberno municipal e este alcalde teñen unha mentalidade maquiavélica dificilmente de igualar, polo menos na contorna política inmediata. Porque a ninguén se lle podía ocurrir fai uns meses ou unhas semanas, cando se vislumbraba o fracaso estrepitoso deste alcalde e deste goberno municipal no intento de consensuar e aprobar o novo PEXON, a ninguén nese marco se lle podía ocurrir que finalmente fosen e sacasen un coello da chisteira. Vázquez Barquero acusa ao alcalde de pretender secuestrar as competencias do Pleno. Asegura que o grupo de goberno incumpre sistematicamente os acordos do Pleno, sustraen as súas competencias, utilizan as institucións e órganos públicos de asesoramento no seu beneficio. É a primeira vez neste concello, polo menos que eu recorde, nos últimos 10 anos, que un alcalde e o seu goberno contraveñen os dictámenes do secretario do Pleno. Especificamente nun asunto da estricta competencia deste funcionario. Como é unha cuestión tan evidente como dilucidar vía informe un conflicto competencial do Pleno municipal. Sobre o ditame do Consello Consultivo, Vázquez Barquero é taxante. O informe, o dictamen do consultivo, nin é vinculante, nin é preceptivo, nin xenera xurisprudencia, como afirmou o venres pasado o alcalde de Ourense, ou pretendeu insinuar. A diferencia do que el dixo, o dictamen do consultivo non terá efectos de ningún tipo no urbanismo deste país.